A Biblioteca Humana de Galicia. Un proxecto de recuperación e divulgación do patrimonio oral e inmaterial de Galicia a través da creación sonora e do podcast. Juan P. Blanco. Benvidos e benvidas a esta Biblioteca Humana de Galicia e hoxe queremos darlle a benvida pois, a un viaxeiro, a un home de aldea. El chamase Juan P. Blanco. Que tal, Juan P? Benvido. Moitas gracias, moi boa tarde. Aquí andamos moi ben, con moitas ganas de charlar un pouco. Estupendamente. Pois a nós o que nos gusta é conversar tranquilamente, pois como facían os nosos vellos, non? Alrededor do lume, non temos aquí un lume, pero bueno, temos unha mesa, temos un café, e basicamente nós o que queremos facer é recoller historias de vida, que nos remitan pois ao que somos, non? Ao lugar de onde vimos e o que é Galicia e o que somos nós, o que é a nosa relación co entorno. En este caso queríamos falar contigo das aldeas, pois sabemos que eres un home de aldea e de mundo tamén, non? Afortunadamente pois nós tivemos máis sorte, non, cos nosos antepasados, moitas veces que as tiveron que pasar máis canutas, pero agora digamos que bueno, que podemos pensar que o pequeno é fermoso, non? E que os pequenos lugares son lugares maravillosos e que ás veces para voar moi lonxe pois hai que ter as raíces ben chantadas, non? Na terra. Sí, señor. Pois contanos un pouco a túa historia, non? Como onde naces, de onde és, e como vas buscando o teu camiño na vida, non? Sí. Bueno, pois eu nacín no ano 1998, xusto enfrente de onde estamos agora mesmo, no Hospital de Galeras, que xa non é un hospital. Pero bueno, eu xa criei-me dende os 2 anos en Brión, nas aforas de Santiago, de camiño a Noia, nun recuncho de natureza ubicado no alto do Val da Maía, onde xa dende moi pequeno pois construín a miña cabaña no monte, a que iba refuxiándome buscando a relativa soedade do monte, como sempre digo, en a que fun aprendendo a ser testigo pois do que son os ritmos da natureza, do paso das estacións, porque, bueno, sempre que podía pasaba todo o tempo que podía ali nesa cabaña, observando os animais, observando as plantas, observando a caída das follas, como se desenroscaban os brotes dos fieitos en marzo. Entón era un proceso moi bonito que me axudou a comprender pois eso, o ritmo da natureza, que é imposible de comprender pois nunha cidade, porque parece que o inerte das cidades non nos deixa ver os cambios, digamos. E cando vives moi de cerca os procesos naturais, pois eso, achégate moito aos verdadeiros ritmos da vida. Entón foi pois descubrindo esas primeiras sensacións que tiña no mundo natural, onde naceu esa chamada do nomadismo, de querer coñecer cada vez un pouquiño máis alá, digamos. Eu nunca soñaba con facer grandes viaxes, nin nada, porque para min, pois cando era pequeno, irme a esa cabaña, que estaba a 2 kilómetros da miña casa, era unha enorme viaxe. E as sensacións que tiña cando me entraba nese bosque, nesa carballeira pequena que estaba ali, pois ás veces non as atopo nin agora cando vou aos Alpes. Sabes o que che quero dicir? É como que a magnificencia que lle damos ás emocións cando somos pequenos logo son moi difíciles de recuperar xa na vida adulta, porque xa está todo un pouco máis adulterado, digamos. Sí. Bueno, foi a partir desas pequenas andanzas pola cabaña cando empecé a intentar pois coñecer un pouco máis o que había detrás daquel monte, detrás daquel outro, e así foi pois como empecé a descubrir a miña pasión pola viaxe. Xa con a primeira viaxe, digamos, oficial que fixen, pois foi con 15 anos, que estiven como unha semana solo nas montañas de Ancares, pois eso, seguindo o rastro dos corzos, dos raposos, dos xabarís. Bueno, foi para min unha revelación absoluta, porque Ancares, que o temos aquí ao lado, eu penso e sigo pensando, despois de coñecer moitas partes do mundo, que é un dos grandes espazos salvaxes que todavía quedan en Europa,
moi descoñecido, moi afastado do turismo masivo, que siga así, por favor. Pois sí. Bueno, de feito tiven os primeiros encontros con osos pardos, con lobos ibéricos, entón, non sei, foi como descubrir un mundo que todavía quedaba moi preto donde eu vivía e que era, pois, dun moi atávico, moi salvaxe, como moi antigo. Eso, bueno, foi unha revelación para os futuros viaxes que despois levei a cabo. E de onde che ven así esa idea de viaxar? Ti, contame despois que estudache, Sí. que evidentemente esa pulsión viaxeira xa me dis que ven un pouco desas viaxes interiores que Sí. facías, non? A través da natureza, Exactamente. dos ciclos da natureza, non? Pero... Pois mira, é unha boa pregunta e algo que me pregunto a menudo porque non proveño dunha familia de viaxeiros, nin moito menos. Sí que é verdad, pois que algúns ascendentes viaxaron pero de maneira forzada nos anos da emigración. Claro. Entón, bueno, non sei se quedará algún resquicio no ADN de ese ímpetu de ter que sair fora, non o sei. Pero eu penso que, sobre todo, a culpa a ten meu pai debido á literatura que el me entregaba cando era moi pequeno. Que viaxes son? Que son Cada as libro primeiras... é unha viaxe, non? Pode ser unha viaxe, vamos, espectacular, formidable. Eu me acórdome de moi pequeno, pois xa ler as aventuras de, bueno, que escribía Jack London ou Bardish Fisher, que a historia que posteriormente se levou ao cine Sidney Pollack con Jeremiah Johnson, esa película tamén, bueno, como digo literatura, pois tamén o cine. Claro. Películas como Jeremiah Johnson para min, pois literalmente me cambiaron a vida. Me cambiaron a vida porque son libros ou películas que son auténticos cantos á liberdade, que a min impactáronme, pero eu digoche, non sei, uns 7, 8 anos. Impactáronme dunha maneira bestial. Penso que foi un pouco o xerme que me levou máis tarde pois a querer emprender os meus propios camiños. Camiños, fálanos un pouco deses camiños despois dos Ancares. Os Ancares non fuche na bicicleta, non? No, os Ancares fun en autobús. Os Ancares fun en autobús, sí. E despois, bueno, de recorrer en furgoneta ou en autostop, así as zonas que quedan máis preto da miña casa. Eu tiña unha moza que polo ano 2000, non sei, eu patíname moito as datas, pero polo ano 2019 ou por aí, acórdome que regaloume un libro que se chama Expedición Cabo Norte, de novo os libros aquí creando disputas internas, un libro, Expedición Cabo Norte, que é unha historia real de 2 viaxeiros asturianos que, bueno, deciden emprender unha gran viaxe en bicicleta dende Tarifa, penso que foi, porque o rollo era que era o punto máis septentrional da península ata o punto máis meridional, bueno, ao revés. Entón empezaron dende Tarifa ata Cabo Norte, o punto máis ao norte de Europa, Noruega. E claro, eu nunca había escoitado de alguén que viaxara nunha bicicleta e que puideras levar todo nunhas alforxas e explotou a cabeza. Eu acórdome que levaba 2 capítulos deste libro e xa había comprado no Lidl unhas alforjas destas de 5 euros que vendían, que eran moi baratas, e me había ido e fun rematar ese libro pois facendo eu unha pequena viaxe ao redor do lago de Sanabria. Fun en soidade, pasei de feito ali o meu cumpleaños lendo ese libro, explorando as sensacións que me daba eso de levar todo na bicicleta, e bueno, foi unha revolución espiritual. Que anos tiñas daquela? Pois ali, non sei se había cumplido 19 anos ou 20, non me acordo. Por aí, máis ou menos. E a partir de aí, pois, empezaron a nacer moitas ideas na miña cabeza que, bueno, co paso do tempo fun levando ao plano físico. E así foi que poucos anos despois desa primeira aventura, bueno, non sei se foi o ano seguinte, de feito, desa aventura por Sanabria, propúxenlle a esta chica, Melina, que era a miña moza, de facer unha viaxe. Dende, bueno, queríamos sair dende Santiago de Compostela, non sei, ata onde fora. Un pouco a aventura, a ver que pasaba. Bueno, esta chica Melina nunca había viaxado desta maneira, nunca había sido unha ciclista, nin moito menos, pero aceptou o reto, e así foi que empezamos esta primeira viaxe partindo de Santiago de Compostela e que durou algo máis dun mes. Ela tivo que volver en Bilbao por temas familiares, pero eu continuei e cheguei ata Francia, cruzando os Pirineos. Bueno, cando entrei a Francia foi un choque gigante de dicir, hostia, viño pedaleando dende a miña casa, literalmente, que eu empecé en Brión.
e xa estou noutro país, e mira todas as aventuras que viviches, gastaches 4 pesetas, que non gastaches nada, non contaminaches, ou prácticamente non contaminaches nada no teu trayecto, non sei, foi como unha revolución mental. Descubrir que podes viaxar, cubrir distancias tan grandes co teu propio esforzo, levando todo na bicicleta e con autosuficiencia e unha libertad brutal. E a partir de aí, pois, todas as viaxes que viñeron máis adiante. Fala un pouco para ti, así visto en perspectiva, que é o importante na vida? Na vida? Puf. Pois mira, esa pregunta pode, non sei, pode dar... Sigues buscando resposta? A ver, sigo buscando resposta, máis ou menos eu teño claras algunhas cousas, pero bueno, pode dar para conversacións moi longas, pero eu penso que a tan aclamada felicidade que nos chaman, eu penso que esos son momentos moi puntuais de ledicia. Sí, de ledicia, sí, pero eu penso que o máis importante é estar en paz, sereno coa vida, intentando vivir o máis acorde coas túas crenzas, cos teus valores, ca túa ética. Eu penso que eso é o importante na vida, é ser boa persona, que ao final eu penso que nada é tan importante. Ao final, co paso do tempo, e a conclusión a que estou chegando é que nada tan importante. Somos unha casualidade cósmica que estamos aquí de prestado, temos que intentar facer o mellor que podamos co círculo que temos a man de persoas, de lugares, etcétera. E a partir de aí, pois, intentar vivir o máis tranquilamente posible. Penso que a vida ten pouco máis misterio. É que non é pouco. E non é pouco, porque xa é. Agora, cando falabas dos libros e das viaxes, lembrame dunha frase, creo que é de Tomás de Aquino, que di que a vida é como un libro, non? E quen non viaxa é como se nunca pasara da primeira páxina. Exactamente. Non? Para ti é un pouco así, non? Exactamente, sí. Pois fálanos de algunhas desas páxinas memorables, non? Da tua vida, ademais desa primeira viaxe aos Ancares, que supoño que coincido contigo, que os Ancares son un lugar que ao Gallá se conserva así moitos anos. Eu puiden facer ali un proxecto de creación sonora, precisamente, que se chama Os Andares, e ali falei con xente, ademais levei a bicicleta, tive unha boa idea con a bici, entón imagínate tú chegar, eu dedicame da parte documental, entón ia a escoitar as historias da xente que vivía nas aldeas, non? Entón imagínate xa o que é chegar yo a un homiño de 90 anos a aldea de Rao, por exemplo, nunha bicicleta, ainda por riba en Navia de Suave, que é este louco, non? E entón chegabas ali recibiente con unha hospitalidade, con amor, non? E cunha... Para mí foi tamén unha revelación aquela experiencia, non? Lembro-me duns amigos meus, estaban daquela andando polos Alpes en bici, e mandelles un vídeo, e les preguntaron, onde estás? Pensando que estoy aquí nos Ancares, apampanados, a cantos kilómetros. Eu lembro-me que dende Navia até Rao, mellor cruceime con 2 corzas, un coche, os paxariños que podían cruzarse polo camiño, non? Eso é realmente extraordinario. Pois fálame de algunhas desas páxinas do libro da tua vida. Sí, pois mira, despois desta viaxe que che digo con Melina, bueno, que fomos prácticamente todo pola costa do norte de España ata chegar a Francia, pois decidimos recorrer outra vez o norte de España, pero polo interior, o sea, pola cordilleira, quero dicir, pola cordilleira cantábrica. Porque, bueno, antes desta viaxe en bici habíamos recorrido moitos espazos naturais desta cordilleira, estábamos pois descubrindo lugares que non lle teñen nada que envidiar aos grandes espazos do resto dos macizos europeos, a verdade, e dixemos, hai que facemos unha viaxe recorrendo toda a cordilleira para facer un libro, unha guía, non sei, queríamos recoller nun só formato toda a extensión de espazos naturais que acolle esta cordilleira, que é espectacular, e así foi que emprendimos pois un periplo de un mes tamén, 800 kilómetros, empezando en Folgoso do Courel e chegando ata Bilbao, todo cruzando a cordilleira cantábrica. Esta viaxe foi impresionante tamén, pois outra revelación da sorte que tiñamos de vivir tan preto de espazos naturais, pois tan ben conservados, bueno, cas súas cousas, evidentemente, que non todos son rosas, pero descubrimos, pois, unha chea de lugares impresionantes. Recorrimos, pois, Courel, Ancares outra vez, Cangas de Narcea, El Alto Sil, Muniellos, Somiedo, Ubiñas, bueno, unha cantidad de parques naturais e así, pois, ata Picos de Europa, Riaño, Mampodre e ata chegar aos Montes Vascos. Foi, pois, un mes que non deixamos atrás o bosque, as montañas, os animais salvaxes,
Eu penso que todavía, pois hoxe en día, no mundo no que vivimos, tan preto de onde vivimos, poder pasar un mes enteiro dentro dun espacio natural tan gigante como é a Cordilleira Cantábrica, pois é un regalo. Así foi, bueno, pois que rematamos esta viaxe, tamén a fixen con Melina, e naceu pois un libro que se chama Transcantábrica en bicicleta, que é algo entre medias dunha guía de viaxe e un diario, máis ben, no que recolle pois eso, todos estes espazos naturais e as historias máis persoais e da viaxe que nos aconteceron. Despois desta viaxe, o ano seguinte quixemos facer o mesmo, pero atravesando os Pirineos, a Cordilleira Pirenaica, dende o mar Mediterráneo ata o mar Cantábrico. Foi algo máis dun mes, un mes tamén, un mes exacto, creo que había sido tamén, pero algo máis de kilómetros, 1000 kilómetros, cunha burrada de desniveis, ese foi unha viaxe moi dura a nivel físico. Bueno, pois un pouco do mesmo tamén. Neste caso non fixemos vídeos, non fixemos libro, pero sí que fixemos unha serie de vídeos tipo blog, no que recollíamos pois un pouco o día a día da viaxe, o que nos iba acontecendo e tal, e bueno, tuvo boa acollida. O que nos atopamos foi que non era unha cordilleira tan salvaxe como a Cantábrica no aspecto no que a turismo se refire. Ali está todo bastante máis masificado, as carreteiras son moito máis invasivas, hai moitas máis restriccións para acceder incluso en bicicleta a certos espazos, pero logo permiten oleadas de autobuses, sin embargo, bueno, un pouco a historia de sempre nos lugares máis turísticos, pero igualmente foi unha viaxe espléndida, que disfrutamos moitísimo. Despois desta viaxe, bueno, eu continuei facendo pequenas viaxes en solitario, pois cada vez buscando retos físicos cada vez máis duros, intentando encontrarme a gusto pois nunha vida máis espartana, de pouca alimentación, de pasando condicións cada vez un pouco máis duras, non por gustos, máis ben senón como entrenamento para futuros proxectos que tiña en mente. Así foi, bueno, pois que en temporais de neve, pois íbame ás montañas do Macizo Invernadoiro, por exemplo, ca bicicleta tamén, a acampar na neve, bueno, cada vez eso, poñéndome retos un pouco máis duros. Bueno, isto foi como o preludio, bueno, entre medias desto, pois tamén fun traballando, fun facendo cartos, eso, entrenando moito, e así foi que, bueno, por unha serie de catastróficas desdichas, como din a película, había quedado sin moza, había deixado o traballo, pero tiña algo de cartos aforrados, bueno, pois déronse todos os ingredientes para que nacese o que foi a tantón a miña maior aventura, que foi, pois, recorrer durante un ano os 10.000 kilómetros que me separaban dende o norte de España, outra vez, ata a fronteira con Turquía, que cheguei pedaleando, facendo unha ruta circular por toda Europa, bueno, que me trouxo aventuras increíbles que están agora sendo tamén reflexadas noutro libro, que será o terceiro libro que publique. Como se vai chamar? Xa ten título? Non ten título porque... O segundo como se chamou? O segundo é Transcantábrica en bicicleta e o primeiro que non falei dele era un pequeno libro de relatos que se chama Encuentros con lo salvaje, que non ten fotografías, sino que ten ilustracións, unhas ilustracións preciosas de dous grandes artistas amigos meus, que son Tristán e Diego, un asturiano. Tristán é aquí de Santiago. Bueno, ese recolle pois un pouco unha recopilación de encontros con animais salvaxes e momentos ca natureza que marcaron un pouco a miña forma de ver a vida e tal ao longo pois da miña infancia e a miña juventude. E a partir de aí foi que empecé a escribir pois as miñas viaxes e tal. E bueno, ahora estou con ese tercer libro que está sendo potente de escribir tamén porque, bueno, pasaronme un montón de cousas. Bueno, Bueno, non fagas spoiler. Non digo nada. Pero contanos algunha anécdota ou algunha cousa desas experiencias que teñas que tiveches pois ao longo de todos estes anos, pois son moitos anos, son moitas viaxes, pois cousas así, leccións, non sei, cousas que queiras compartir nesta biblioteca humana de Galicia, para outra xente que ao mellor pode escoitar isto e dicir, coño, pois esta é a miña... Sí, pois non sei, é que podería contarte moitas historias, pero así un pouco de aprendizaxe tal, bueno, pois foi un pouco cando cheguei a Europa do leste que, bueno, chocoume
enormemente a diferencia cultural que hai con aqueles países. Eu non esperaba para nada que a diferencia fora tan xigantesca. Mais ben a partir de Eslovenia, bueno, Eslovenia todavía non, mais ben a partir de Croacia, Bosnia, a partir de aí empecé a notar un choque moi grande. E bueno, tiven pois un montón de situacións ca xente que marcaronme para ben e para mal. Pero bueno, o 99% das experiencias foron positivas e ao final é o que intento reflexar tamén. Non sei, pois tuve un montón de situacións, por exemplo, acórdome cando foi, isto foi en Rumanía, paréceme. Creo que foi en Rumanía. Nunha zona que estábamos atravesando, bueno, digo estábamos porque aquí había coñecido alguén na viaxe, que empecéi solo, pero coñecín alguén que estivo comigo uns meses. Recorríamos unha zona rural moi humilde. Unha tarde pois aparcamos as bicicletas para entrar a un cementerio que estaba adornado con moitísimas flores, era precioso. Entón deixamos as bicicletas fora. E levábamos xa un bo rato pois no cementerio, dixemos, hostia, haberá que volver, que están as bicis aí solas, non sei que tal. Sabes, un pouco con esa idea pois que podes ter nunha cidade, non deixar as cousas ali, a desconfianza, a alerta máxima, non? Pero bueno, ali era unha zona rural moi tranquila. O caso é que chegamos outras veces as bicicletas, non había pasado nada, evidentemente, empezamos a pedalear. Eu levaba unha bolsa no manillar na que solía poñer frutos secos e tal para ir picando. Entón abrina e vin que había un feixe de billetes, de cartos. E dixenlle a compañera que estaba comigo, deixaches estes cartos aquí e tal. Dixenme, non, que vou deixar. E empecé a buscar un pouco máis e vi que había unha nota escrita. Estaba en rumano, claro, non entendía nada. Entón puxemos no traductor de Google, a transcribimos co que poñía máis ou menos. E era un paisano que había pasado por ali, que veu as bicicletas, veu que levábamos todos os trastos de viaxe, e había escrito como que vin que andaba desviaxando, isto non sei que non é moita axuda, pero espero que poidades comprar comida ou que os axude de calqueira maneira. E había deixado uns cartos ali postos para dous viaxeiros que nunca veu e que nunca vai coñecer, dende o completo anonimato solamente por querer axudar. Entón, bueno, historias como estas teño un montón. Este é un pequeno exemplo que reflejan a bondade xenuína que todavía perdura en moita xente. E o aprendizaxe máis grande que levei de todas as miñas viaxes é que a natureza do ser humano, por moito que nos queran hacer pensar que é joder aos demais ou sempre a violencia non, é que non é esa. Sí, que é unha natureza boa, non? A natureza do ser humano é axudar, é a bondade, é que senón non se explica que hayamos chegado onde hemos chegado. Pero iso sí que se ve máis en contacto ca natureza, nos lugares pequenos. Por suposto. Iso non é máis fácil que che pase nunha aldeiña que nunha cidade, non? Efectivamente, pero eu penso que a vida no rural é a que refleja o verdadeiro espírito do ser humano, porque ao final nas cidades está todo, nas cidades está todo desvirtuado, estamos nun estado que non é ao que pertenecemos, entón, pois, evidentemente, non nos vamos a comportar como tal. Ti non podes esperar dun raposo que se comporte como un raposo se o tes nunha jaula, pois é un pouco mesmo, É curioso porque dicías que estabas nun cementerio, había algún viaxeiro que decía que el para coñecer un lugar primeiro visitaba un cementerio e despois xa un mercado, non? Fíjate. Para ver como trataban os mortos e os vivos. Efectivamente. Non sei se ti despois de viaxar tanto tes algún tipo de termómetro, non? Sí. Que máis ou menos te conecta cos lugares. Pois mira, eso que diste eu tamén o había leído máis ou menos así pareció non sei onde, que como que a forma de coñecer a un pobo, pois unha forma moi boa, é unha representación moi boa do que é un pobo e visitar os mercados, como ben dicías, porque é como de alguna maneira son como os museos vivos, digamos, da realidade actual dun lugar. Porque, bueno, pois danche moitas pistas de como é a xente, porque ao final é un lugar de interacción, da cultura, sí, exactamente. Entón, eu eso o facía moito cando viaxaba, e outra cousa que me axudaba moito a entender a realidade cultural e social, sobre todo, dun país ou dunha zona concreta, era a forma que eu tiña de gañarme a vida cando viaxaba nesta viaxe, que era vendendo fotografías. Que eu as iba imprimindo en cidades e montaba logo uns postos ali, na que iba
Pois eso, vendendo as fotografías, máis que nada eu facía fotografía de natureza, entón tiña moitas paisaxes, animais salvaxes, era unha forma moi bonita de conectar coa xente, que se achegaban a ver as fotos, eu contáballe un pouco a historia desa foto, do animal, tal e cual. Claro, según en que cidade ou en que país puxera o meu posto para vender as fotos, a interacción era totalmente diferente. Claro. Entón era un reflejo tremendo de como é a xente ou a sociedade en según que lugares. Eu, por exemplo, levo un recordo extraordinario de Francia facendo esta actividade de vender as miñas fotografías, porque a xente achegábase cun respeto e cun interese que logo, por exemplo, en países como Suiza ou o norte de Italia, que o mellor conseguía moitos máis cartos, porque non había ese grado de empatía. Pero nada. É a civilización. Sí, porque a min enchíame moito máis que alguén se me achegase a falar ou a preguntarme algo da historia das fotos ou da miña viaxe, aínda que non me comprara nada, alguén que me pasaba moito en Suiza, que nin siquiera miraba o que tiña, non compraba nada, pero deixaba como se fora unha limosna, que eu non era o que estaba pedindo. Eu buscaba, pois, eso, interacción coa xente. E un respeto, non? Sí, claro, é un respeto. Que se me queres axudar sen comprarme nada está ben, pero fala un pouco comigo, explícame, porque senón fante sentir que estás pedindo. Claro, un obxecto aí, non? Claro. É curioso. Sí, pero bueno, esta era un reflejo extraordinario da xente. Do pobo. Sí, do pobo. Mira unha cousa, voltando a Galicia, non? Despois de tantas viaxes, despois de tantas historias, como é o retorno a Galicia? Como é o retorno a casa, non? Como ves o mundo das aldeas aquí en Galicia? Como ves o... A veces falamos do rural, eu non me gusta moito falar do rural porque me parece unha simplificación ás veces excesiva tamén. Gústame máis falar de aldeas. Sí, porque é moi diferente, non? Pois mesmo aquí en Galicia, non? O Baixo Miño comparado cos Ancares, que se comparas ca zona de Celanova, a Estrada, Brión ou a Costa da Morte, non? Exactamente. Pois mira, voltar a Galicia sempre maravilloso porque bueno, eu teño un sentimento de pertenza moi grande con esta terra, pois pola lingua, pola cultura, gastronomía, eu, bueno, sinto que son daqui e eso non o podo cambiar de ninguna maneira. Nin falta que fai, efectivamente. Entón, sempre que volvo, pois enchemo o peito. Pero sí que é verdade que cando, bueno, despois de habitar moito tempo en lugares, en espazos naturais moi ben conservados, en bosques, bueno, pois vivindo en Asturias, por exemplo, que é onde pasei Asturias e Cantabria os últimos anos da miña vida, volver a Galicia, cando volvo sobre todo pois aquí, que temos un problema gigante cos eucaliptos, os monocultivos e tal, pois é sempre moi descorazonador. E sobre todo, bueno, me preguntabas por como veo o mundo da aldea, pois despois do verán que levamos pasado aquí, que foi, vamos, unha catástrofe, o mundo das aldeas está moi jodido, sinceramente, moi abandonado, que eu penso que é o principal problema, que non hai quen coide do monte, o monte, pois o que antes eran pastos que estaban cuidados, ahora non me gusta chamar maleza, porque ao final as plantas teñen que estar, non? Pero sí, pero está a monte. Está a monte. Exactamente, aldea, como di, efectivamente. Que non está traballado. Estar a monte, que non está traballado. É o contrario de cultivado. É o contrario de cultura. Sí, cultura. Exactamente. Sí, exactamente. Coido que hai algo etimolóxico, non tan primario como iso. Total. E as aldeas estánse vaciando a pasos de gigante. Bueno, pois hai un futuro un pouco incierto. Sí que é verdad que hai unha especie de tendencia agora de volta ao campo, pero non penso que sea normal, eu entendo, joder. Alguén que leva toda a vida vivindo nunha cidade e quere desconectar e marchar para o campo, pois non vai a traballar a terra como a traballaba alguén que se criou ali e que non coñece outra cousa. É normal, é lógico. Non ten esa cultura, nin ese respeto, nin esa... Efectivamente, sí, é normal. Pero bueno, sí que é certo que se o rural sigue con esta tendencia de abandono, pois cada vez os incendios van ser maiores, sumado a estas épocas de sequía que estamos vivindo, pois como a deste verán, que non sei se estuvo máis de 40 días en chover, que eso aquí en Galicia nunca jamás se viu. É unha animalada que están secando regatos que nunca secaran, que eso aquí pois, eu nunca o vira na miña vida. E estiñando fontes que nunca Que nunca. É unha cousa increíble. Entón, bueno, pois eu penso que hai
ten que haber un traballo de concienciación gigantesco da importancia de coidar do campo, pero logo tamén ten que existir ese coidado. Non vale con que a xente saiba que ten que coidarse se non se coida. Entón eu penso que ali as administracións teñen un papel moi grande que xogar e, sobre todo, de incentivar aos que sí queren vivir no campo e traballalo e os que están, porque a min eso, claro, a min eso de que de que o rural está vacío, pois non é verdad, non está vacío. Mentres quede unha persoa nunha aldea, esa aldea non está vacía. Entón, claro, que pasa? Que as administracións teñen que poñerse as pilas e axudar a xente que realmente quere estar ali e traballar ali, porque ao final se todos son trabas burocráticas. O que ten a xente máis fácil é marchar a unha cidade, que é o que quere o Estado, que estemos todos ben hacinados, con nosa xornada de 8 horas, cun soldo precario, pero hai xente que non está disposta a eso, que quere traballar no campo porque é o que coñece, porque é o que lle gusta. Entón, hai que incentivar esa parte, porque senón estamos pois jodidos, moi jodidos. Sí, dentro de poucos anos serán desertos humanos grandes zonas do territorio de Galicia. Exactamente, sí. E mira unha cousa, que estás argallando agora? Con que andas? A parte do libro, que proxectos así a futuro tes? Agora vas ir traballar, non? En que traballas habitualmente? Pois a ver, eu son guía de montaña e técnico forestal. Entón, bueno, intento compaxinar as viaxes cun pouco eses dous traballos. Agora, bueno, xa rematei todos os estudos que tiña que rematar de momento de guía de montaña, quero ampliálos un pouco, pero de momento para traballar xa os teño. Entón estou pois agora organizando as miñas propias actividades, pequenos viaxes en bicicleta para iniciar a xente neste mundo da cicloviaxe. Trekkings de varios días, talleres de corda ou de material de montaña tamén. Logo aparte, pois hago máis que nada traballos de desbroces, de podas, cerramentos de praos, pois un pouco traballos de campo tamén. Sí. Ali estou en Asturias, ahora medio asentado, medio non, porque, ahora, por exemplo, en decembro marcho a traballar a Pirineos. A neve, efectivamente, a temporada. Estarei ali contratado xa hasta maio, en principio. Entón voume un pouco... Vas para forrar algo para a próxima aventura. Exactamente, sí que teño... de aventura teño varias cousas planeadas. Tiña pensado este outono recorrer, dende aquí, dende Santiago ata Marruecos, ata o Atlas, por un proxecto solidario que estaba aí argallando para escalar o Tubcal. Estaba recaudando fondos por unha organización que se dedica a fabricar bicicletas e logo donalas a distintas zonas do mundo onde hai comunidade. A organización chamase World Bicycle Relief. Dedícase a eso, a crear bicicletas. Sí, está moi guai, a verdad, porque é unha organización moi pequena, cun proxecto sinxelo, pero que é moi bonito, e vai moi relacionado ademais co que eu facía, entón parecíame un bo proxecto. Eso, dedícase a donar esas bicicletas a zonas, a comunidades de zonas moi remotas onde o mero feito de poder desplazarse pois cámbialles a vida. Claro, cámbialles a vida. Entón estaba un pouco neso, este outono non puido ser, pero eu penso que para a próxima primavera xa estará pa diante, a ver. E logo, teño algunhas viaxes de alpinismo programadas tamén. Teño un proxecto cuns colegas de Palencia tamén, estamos argallando unha pequena locura que creemos que nunca se fixo na montaña palentina. Entón estamos tamén agora en novembro, vamos a ir probar o primeiro intento, aínda non direi nada porque, a ver que pasa aí. Pero que hai... sin misterio non hai poesía, hai que deixar cousas efectivamente. Entón un pouco aí, con proxectos por aquí e por alá. Moi ben. Como te podemos seguir? De redes sociais, estas cousas? Pois mira, eu teño... Non é que estea moi activo agora mesmo, porque estou máis activo cando viaxo, agora estou máis centrado a traballar, pero sí que vou subindo cousiñas e novedades e tal. Todos os meus proxectos, as redes, a páxina web, o canal de YouTube, o Instagram, Mundo Sin Rumbo. Así tal cual. Mundo Sin Rumbo. É unha boa marca. Sí, eu penso que sí. Ao final vivimos nun mundo de marcas, por moito que... Así é, non hai outra. Mundo Sin Rumbo. Mundo Sin Rumbo. Juan P. Blanco, moitísimas grazas, un placer a ti a ser conversar contigo e nos veremos polo camiño logo. Efectivamente. Nos seguiremos atopando. Boa viaxe. Moitas gracias. Ata pronto. A Biblioteca Humana de Galicia.
un proxecto de recuperación e divulgación do patrimonio oral e inmaterial de Galicia a través da creación sonora e do podcast.